que facía ao principio, ao ver como necesitamos aire fresco, lémbrome de algo que vamos a publicar na xanela de dentro de 15 días, que dice que había un enfermo que foi ao hospital, poñéronlle 24 horas de oxígeno e pasaron unha factura. Entonces, ao salir, botouse a chorar. E dille, pero é que non pode pagar vostede. E dice, non, podo pagar. Pero estou me lembrando que todo o aire fresco que teño tantos anos estou recibindo do Señor e nunca yo agradecí. Por iso, hoxe, con eses abanicos, tamén agradecemos ao Señor o aire, o sol, a vida e o que os nosos antergos nos deixaron de herencia, da mellor herencia que a nosa fe. Que hoxe Carballo celebra con festa de tradición e de fe ao celebrar o noso patrono, a voz que Deus enviou para preparar os camiños do Señor. Esta celebración chega iluminada pola recente visita do Papa a España, que deixou no corazón da Igrexa palabras que resoan con forza tamén nesta vila nosa. O Papa repetía unha chamada que se convirteu nunha guía espiritual para este tempo. Alzada a mirada, e co ver o noso patrono, que aí está tamén, co dedo en alto dicindo, alzada a mirada, unha invitación a non vivir coa cabeza baixa, atrapados nas preocupacións, senón a descubrir a presenza de Deus no medio da vida cotiá. E quen mellor que San Xoán Bautista para recordarnos isto? El foi o home que ergueu a mirada para ver o que outros non vían. O home que recoñeceu a chegada do Señor antes de que ninguén o imaginase. Tamén nos aquí en Carballo escoitamos hoxe esta chamada, mirando para a imaxe do patrono, co dedo en alto, escoitando esa mensaxe de León XIV, alzada a mirada. Erguédea para ver o que Deus está facendo na nosa comunidade, nas nosas familias, nos nosos mozos, nos que chegan de lonxe buscando un fogar, nos que sofren en silencio e nos que traballan pola unidade e pola paz. San Xoán Bautista é o santo da humildade. Nun mundo onde todos buscamos ser vistos, ele escolleu facerse pequeno para que Cristo fose grande. O Papa recordounos esos días que a Igrexa debe ser unha casa con portas abertas, non unha fortaleza pechada, que é o lema desta parroquia que está aí ben gravado na lona da entrada que poñemos o pasado ano. E San Xoán viviu así, abrindo camiños, non levantando muros, preparando corazóns, non ocupando o centro. Tamén é o santo da verdade. Non calou ante a injustiza, non buscou quedar ben, non se vendeu ao poder. O Papa díxonos que os cristiáns estamos chamados a ser testemunhas valentes, non espectadores pasivos. Celebrar San Xoán é preguntarnos con sinceridade: que verdades estou calando por medo? Que injustizas estou tolerando por comodidade? O Papa tamén nos deixou unha imaxe fermosa. A Igrexa como lugar que cura feridas e abre portas. Cantas feridas hai hoxe entre nós? Feridas de soidade, de cansanzo, de división, de perda de sentido. E cantas portas se pechan por medo ou por desconfianza. San Xoán non curou feridas con milagres, senón ca súa vida limpa, ca súa palabra sincera, ca súa fidelidade a Deus. Tamén nós podemos curar feridas cunha palabra de ánimo, cun perdón ofrecido, cunha man tendida, cunha porta aberta a quen chega de lonxe, cunha presenza que non xulga, senón que acompaña. As fogueiras de San Xoán, que onte iluminaban a noite de Carballo, e que aquí non deixaron como nunha cidade cercana tantos estropicios,
Pois San Xoán Digo recordounos que os santos son irmáns maiores que nos acompañan no camiño. É ese irmán maior que non se queda con nós, senón que nos leva a Cristo. Pedimoslle hoxe ao noso patrón que interceda por Carballo, como despois recollerá na súa invocación o señor alcalde. Polas familias que loitan por sair adiante, polos maiores que gardan a memoria viva, polos mozos que buscan o seu lugar, polas persoas migrantes que fixeron desta vila o seu fogar, polos enfermos, polos que sofren, polos que están solos, por todos os que traballan pola unidade e pola paz, e por aqueles que confiamos que están co santo patrón gozando da festa eterna no ceo. Que a chamada do Papa, a alzada mirada, que a imaxe do Bautista co dedo indicándonos o baño de Deus, que é Xesús, e mirando para o ceo, non quede só como un recordo bonito, senón como un programa de vida para a nosa parroquia. Que San Xoán Bautista nos axude a vivir con verdade, con humildade e con esperanza. E que esta festa renova a nosa fe como unha fogueira que ilumina, que quenta e que purifica. San Xoán Bautista, patrón de Carballo, roga por nós.